¡Oli! Vale, es que es un amigo invisible, ¿no? Sí, claro. Bueno, vamos a... Bueno, hicimos el amigo invisible. Con 5 euros que teníamos, cada una, sin saberlo. Compramos unas cosas. Entonces, ¿quién empiezo yo? Claro. ¿En dónde? Ah, en el Teddy. Otro día lo hacemos en el Action. ¡Hola! Claro. Vale, voy. ¿Quién creéis que es? Pero arrímate pa acá. Vale, yo explico, o sea, tiene significado, ¿vale? Pero que se vea ahí, espera. A ver, abra man. O ticket tamén, que te teño que pagar algo despois. No, ticket pa min no. Trae el ticket. Vale, ahí se ve, ¿no? Va, estabas diciendo el amigo invisible. Digo, pa este lado. Podo xa? Sí, ya. No lo sé, en fin. Que chulo. Esta non a tiña, por menos mal, que... É que collín onte dúas. Collín o girasol e a rosa. Ala, máis traballo. A ver, que máis? A ver, aquí hai algo pequeno. Ah, porque tuvo un conejito. Cállate, que tiene significativo. Y pa sus matcha y infusiones y cosas extrañas que hace. Tin matcha. Y cinco justos, no me pasé ni la bolsa no cuenta. Xa está. Vale, bien. ¿Te ha gustado? Acerté. Sí. Te toca. Ala, Siguiente. toca a min. Vamos a Bueno, aquí quedámonos sin batería no micrófono, entonces nada, xa non se nos oye e gravamos hasta o final e démonos de conta despois editando o vídeo. Pois nada, tocou o tempo de Begoña. En primer lugar saca unha colonia para traer no bolso en forma de spray. Nada, ela rímonos un pouco por si dice que se cheiraba mal ou algo así, pero si regalábamos a colonia. Despois venlle unha mariposa, bueno, unha pinza en forma de mariposa azul, ten un significado. Despois venlle unha cuchara de chocolate pa facer con leite, café, e, bueno, queda moi bonito cos marshmallow e tal, queda moi chulo. Despois, e ahora por último, sálelle, bueno, un vaso de café, porque ela é team café, como a outra era team matcha, este é team café. E nada, e un papel de burbujas. Vale, pois ahora tócalle ela darlle a que queda, que é Mari. E nada, pois aí Mari, que, bueno, eran 5 euros, pero bueno, pasámonos Begoña e Rocío pasáronse, Mari dice que gastou 5 euros, bueno, habría que velo. E nada, e agora toca ela. A cuestión era meter a mao e ir sacando os objetos, pero ela mirou directamente. Nada, ela gústalle moito o tema dos muñequitos así colgados no bolso, nas mochilas, etcétera. Eso, primeiro un aguacate, despois unha pulsera para levar no pé, tres en uno, que podías levar as tres, as dúas xuntas ou separadas. E despois uns pañuelos da Hello Kitty, que lle encanta o tema ese todo de Sanrio, en plan Kuromi, a Hello Kitty, etcétera. E aí vén a broma. Ela, xa vedes, sempre anda con horquillas, o sea, se encontrades unha horquilla, é da Mari. E pois por último, unha pinza así moi veraniega ahora, verdad? Bueno, yo papel outra vez de burbujas. E isto é todo o que nos saliu ese día. E, bueno, gracias por todo. Suscribid.